Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, seguindo a quenda de participación no número 16 da nosa revista, neste pequeno espazo matinal, fáiseme especialmente estrano ou raro lerme a min mesmo, pero tentareino. Esta vez trátase dunha reflexión das que adoito facerme ás veces, nesta ocasión sobre a arte e os artistas. Evidentemente non pretendo dogmatizar sobre o tema, somente quero expresar o que penso e é para min a arte. Titulo Artistas ou egoístas. Unha das vantaxas de ser maior é coñecer a moita xente cunha tipoloxía moi variada en todos os ámbitos da vida, xa sexa no cultural, artístico, técnico, comercial, educativo e un longo etcétera. No ámbito cultural, especialmente no artístico, que é o que máis coñecido por min, en calquera das ramas das que se trate, hai polo menos dous tipos de persoaxes que quero describir hoxe. Sempre dende o meu punto de vista e sempre supoñendo unha alta calidade técnica e artística impecable. Unha destas categorías é o artista, xa sexa na rama de plástica ou música ou teatro, ou da danza, a literatura, a poesía, incluso as artes das novas tecnoloxías, que se fixo a sí mesmo con gran esforzo na maioría dos casos, pero gozando do que fai e levando a cabo a súa labor artística seguindo exclusivamente o seu criterio, á marxe de disquisicións dos críticos que, ao contrario do que xeneralmente se lles supón, non teñen ningunha idea de arte. Polo menos non a teñen do que o artista quere expresar na súa obra, pois só el sabe e só el é consciente de se o froito do seu traballo é o esperado ou non. Este personaxe en poucas ocasións se describe a sí mesmo, só si se lle pregunta, contesta sobre si mesmo, sobre si mesmo e as súas obras, tanto no seu número como na localización e expansión das mesmas. Non adoita falar dos seus logros, tampouco dos seus títulos. En xeral, é un personaxe discreto. En escasas ocasións destacará nunha tertulia ou nun diálogo. Adoita ter os seus egos controlados e adoita respectar e celebrar os logros dos seus colegas. Afortunadamente estes son os máis abundantes na nosa sociedade. Son os que se dedican á cultura en xeral, además de ser grandes artistas en cada unha das ramas citadas, que dominan con gran mestría e calidade, ao tempo que son persoas con un gran caudal de valores éticos e morales, a marxe dunha humildade e cercanía admiráveis, xa que a pesar de que os seus admiradores tendemos a colocalos no pedestal que merecen, eles descenden para colocarse sempre ao noso nivel, o que os fai aínda máis grandes. Por outra parte, está o artista de calquera das ramas citadas que, en moitos dos casos, naceu nunha familia de antigo abolengo cuyos antepasados dominaron sen moito esforzo académicamente as distintas artes, aos que lles foi, en xeral, moito máis doado acadar os coñecementos necesarios para adicarse a calquera das opcións do amplo abano que as súas posibilidades económicas e sociais lles brindaron durante toda a súa vida, tendo por diante un camiño de prestixio heredado
pero aberto. Nun dos moitos eventos literarios aos que teño o privilexio de ser convocado, tiven a ocasión de coñecer a un persoaxe destes últimos. A casualidade, pois inesperadamente fixen de guía improvisado da cidade, fixo que durante un par de horas mantivésemos un esclarecedor diálogo, máis ben foi un monólogo co que este importante persoaxe artista literario amenizou a ruta turística pola cidade, mediante o cal puden saber, sen preguntarlle, que a marxe da súa innegable calidade, que eu comprobara ao leer a súa obra, se trataba dunha magnífica figura polifacética, relatándome todo un despregue de licenciaturas, doutoramentos, másters, títulos públicos e privados, nomeamentos máis ou menos oficiais, premios nacionales e internacionais, recoñecementos varios a todos os niveis, dos que estou seguro da súa veracidade, e que ademais seguro que son merecidísimos, pero que se fosen acompañados dunha pequena dose de modestia e de humildade, quizáis me permitirán, polo menos a min, gozar desa indubidable calidade intelectual que ao vos seguro lle resultou máis doado de conseguir que a maioría dos artistas, dado o estrato social ao que afortunadamente para ela pertenece. O que si puden comprobar neste privilexiado achegamento á marxe da súa innegable calidade artística é unha gran dose de egoísmo, xunto cun endiosamento desmesurado, narcisismo insufrible que a min, polo menos, me frea as ganas de gozar desa magnífica calidade literaria. Pero estou seguro de que todos os que leades isto recordaredes de entre os vosos coñecidos algún persoaxe dos moitos que abundan no noso país con este perfil. É unha mágoa que este tipo de persoas perdan o recoñecemento dos seus lectores, das xentes sinxelas que, como a min, comprobamos a gran valía técnica, literaria e artística da súa obra, pero que non nos atrevemos a expresárllelo pola gran distancia que eles mesmos establecen. Os egos desmesurados, os egoísmos exagerados e os despregues gratuitos de titulete, ademais de innecesarios, desfiguran a validez da obra por moi digna de eloxio que esta sexa. Grazas, amigos.